Bos días. Eu pensaba que o grado de indecencia do goberno galego nesta Cámara era sostible, pero veo que non, que crece de forma exponencial. O que aconteceu fai uns minutos co a fuxida cara adiante do goberno deste país incapaz de responder a nosas preguntas e fuxindo na realidade é indecente. Pero é máis indecente que logo de non contestar e falsear a realidade escapen a comer a dous carrillos os pinchos gratuitos que paga a consulta da cidadanía na sala do Carón mentre aquí falamos dunha situación tan grave como a da pesca galega. Eso é sí que grave. É absolutamente indecente a falta de responsabilidade. E o digo porque ademais vostedes cuestionan que os demais estemos aquí. Parece que lles molesta que a Alternativa Galega de Esquerras estea neste Parlamento. Por certo, nas mesmas condicións que están os demais, pero vostedes lles molestan e por eso, para digerir ese mal trago que teñen que soportar de que a cidadanía estea neste Parlamento, teñen que ir a esquecer esas penas a base da multitude de pinchos que disfrutan en vez de escoitar a situación da nosa pesca. Esa é a realidade. E de que estamos a falar? Estamos a falar dunha situación da nosa pesca que está en a pique de desaparecer. Tan a pique de desaparecer que desde que goberna o Partido Popular o noso sector do mar perdeu o 15% dos seus empregos. E perdeu o 15% dos seus empregos porque a política pesqueira galega está en mans da Unión Europea. Esa Unión Europea que impón condicións absolutamente leoninas para as nosas frotas e que ademais non respeta a soberanía deste país. Esa Unión Europea que impuxo as condicións de entrada a España que significaron, entre outras cousas, casi a condena á morte da nosa frota. Condicións como as cotas de pesca ou a estabilidade relativa, esa decisión pola cal países da Unión Europea que nin tiñan frota ni capacidade de pesca repártense as cuotas, igual que Galicia, que era a frota máis importante da Unión Europea, decisións como esas amparadas polos consecutivos gobernos do Estado e polos actuais e da Xunta de Galicia, significa que Galicia na Unión Europea non pinta nada cando se fala de pesca. Pero pinta tampouco que ante o novo acordo de política pesqueira común, a conselleira se permite onte en Arousa de dicir que é un dos mellores acordos posibles. A conselleira onte en Arousa, dicindolle aos sectores do mar que a situación actual é das mellores situacións posibles. Eu lle pregunto a esa conselleira se a situación actual é das mellores posibles, como é que se están desguazando barcos, como é que xa non se pode pescar en Mauritania, como é que as nosas mariscadoras apenas cobren 436 euros o mes, como é posible que nesa situación a nosa conselleira diga onte nunha conferencia que estamos na mellor de situacións posibles. E nos lle plantexamos. É necesario impoñer en Europa as necesidades da nosa flota pesqueira. É necesario impoñer en Europa que as condicións da nosa flota as decida Galicia. Non é de recibo que a flota tradicional galega se teña que someter a decisións de grandes políticas pesqueiras que nada teñen que ver con eles, pero sí con os grandes bancos factoría e as grandes multinacionais da pesca. E nos levamos tempo plantexando dúas cuestións que son fundamentais. Non se pode xestionar como un todo a política pesqueira europea. É necesario a regionalización desta política. Pero tamén é necesario deixar a nosa flota artesanal a marxe das contas e do límite de capturas. Porque a nosa flota artesanal é a sostible, é a que permite valor engadido, é a que amarra a cidadanía o seu entorno e, ademais, é a que mellores condicións laborais lle dá a súa xente. Porque na nosa flota artesanal o 78% dos traballadores son indefinidos e porque ademais conseguen algo que para nós é tan fundamental como a soberanía alimentaria. Porque cando falamos de soberanía alimentaria non só estamos falando dos produtos da terra, tamén dos produtos do mar. E non é de recibo que non se lle permita a nosos pescadores traer recursos á terra que existen nas nosas rías na mentra se nos obliga a comprar panga nas grandes instalacións comerciais deste país. Esa é a realidade de nosa flota e esa é a situación. E o goberno galego é incapaz de poñer encima da mesa solucións a esta situación desesperada. Nos lle preguntamos como é posible que non se este falando de que un dos problemas da nosa flota é o pouco valor engadido das súas capturas. Repercutimos nos salarios dos pescadores o 25% ao respecto dos salarios dos pescadores que hai en outras flotas do conxunto do mundo. Como é posible que non atallemos situacións tan gravosas como a entrada de producto foráneo que é vendido como galego nas nosas lonxas, nos nosos supermercados, nos nosos centros comerciais?
Como é posible que non sexamos capaces de acabar acordos de pesca con outros países? Pois simplemente porque tratamos a eses países como meros servos da Unión Europea. Non se entende a cooperación como se fai dentro da Unión Europea. Se houbera cooperación, habría millóns acordos pesqueiros. Pero o último dato. Sabe o que decía o representante do Partido Popular na Unión Europea cando falaba do acordo de Mauritania? Que tiñamos que pescar os galegos, porque os mauritanos eran un pobo nómade, non tiñan idea de pescar. Claro, como eses condicionantes e esa forma de negociar cos mauritanos, é moi difícil ter un bo acordo. Pedimos que se modifique a política pesqueira, porque outra política pesqueira é posible e seguramente no somar daría máis postos de traballo. Moitas gracias.